Pois tamén felicitar, lógicamente, o Instituto Lauro Olmo, felicitar os compañeiros, que hasta o ano pasado éramos compañeiros aquí no Instituto, e, dende logo, eu teño aí no meu corazonciño unha parte tamén que agora me late de outra maneira, porque eu que fui un director deste instituto fai 35 anos ou 36 anos, ver como evolucionou isto e ver a onde se chegou, pois é unha satisfacción moi grande. Pero eu sí que quería pôr o foco en algo que xa dixo tanto o delegado territorial como o subdelegado do goberno, e é en que se cerra o ciclo formativo dos rapaces que están aquí detrás, e, ademais, fora daqui, fora das portas do Lauro Olmo, están esperando por eles, están esperando por vos, porque hai moitos talleres que están esperando por xente ben formada, e xente formada coas novas tecnoloxías, e co que agora mesmo esta mecánica xa non é a mecánica que había fai 35 anos, evidentemente, e o pulso que nos notamos dentro do Concello da demanda dos propios talleres e dos propios negocios relacionados co mundo da automoción é que queren e necesitan xente moi formada e xente que conozca perfectamente o que ahora mesmo está no mercado. Así que eu o que vos convido a todos a que vos formedes ben, porque aí fora están esperando por vos. Moitas gracias.